A luz está en todas partes, no móvil, na tostadora, na air fryer, que te fai sentir como un chef cando non fritiche un ovo na tua vida. Pero se un día se apaga todo, prepárate, porque pasarías do século XXI ao medievo, pero con esas pantuflas feas do Primark e rezando para que o congelador aguante ata que volva a luz. Un día normal. Cepillas os dentes, recolles as bragas do radiador, achicharras o pelo e, de súpeto, apagón. Lembraste de que ías a cargar o móvil, pero a sorte adiantouche pola dereita. E agora estás máis desconectada que un funcionario en fin de semana. Entras en pánico. Vas mercar indispensable, pero errache. Non tes cociña de gas e todo o que mercache hai que cociñalo. Inténtalo con trucos que aprendiche de ver vídeos de Boy Scouts en YouTube ás 3 da mañá, pero non hai maneira. O tempo pasa e ti desesperas. Decides aproveitar ese tempo de espera para desfacerte desas pelusas do chan que comparten piso contigo, pero decátaste de que a aspiradora vai con enchufe. Colles o rumba, pero levas encargala desde 2021. Intentas conectala e... sorpresa! Que non hai luz! Ou é que non te lembras? Para non aburrirte, decides xogar a xogos antigos, pero vives soa e a única competencia é ver se consigues falar ca túa planta sen que te mire raro. Intentas ler, pero a túa biblioteca física só ten as páxinas amarelas. Vaites, son tan bellas que mencionan o fax como tecnoloxía emerxente. As horas pasan, segues incomunicada e a fame xa che fala. Así que decides usar o coche como cargador XXL, mudándote esos 3 metros cadrados con rodas mentre soñas coa volta da electricidade. Pero non se che esquece algo? Arredemo, o máis parecido a deixar a pota ao lume en estos casos. E ti, como viviches o apagón? Leomos en comentarios.